Deitar o meu corpo na sombra das faias, a tarde caíndo no espello das augas e a lúa emerxendo de nácar e prata. Grazas por acudir a esta convocatoria que desde o Concello da Estrada, da Concellería de Medio Rural e Turismo, realizamos con motivo, pois, da magnífica exposición que, bueno, temos aquí na Estrada desde o pasado 25 de abril, Terragrafías. Acompáñanos nesta presentación o autor das fotografías, Anxo Cabada, fotógrafo de Sabucedo, e Marga do Val, poeta, que, bueno, poeta entre outras facetas, crítica e autora de teatro, que colaborou no libro Terragrafías. Eu non vou a entrar no libro, para eso están Anxo e Marga do Val. Simplemente quero, pois, facer público un agradecemento por este proxecto, non? Por Terragrafías. Hoxe mesmo, esta mañá, a Estrada, como cabeza de comarca de, bueno, unha das comarcas, das 16 comarcas que teñen un importante peso no sector agrogandeiro, manifestouse na rúa pola situación de crise que vive o sector. Como podedes ver nestas imaxes que recolleu Anxo, son mulleres e homes que viven da terra, que teñen nela o seu medio de vida e que procuran sustento, proporcionan alimentos a todos nós. Como vedes, é xente nova, non? O que denota que o rural galego, inda que está en crise, pois ten futuro. Ademais, a maioría de nós somos seguramente de sectores do arado de primeira ou segunda xeración, non? Igual hai aquí inda algún gandeiro ou labrego. Estas fotos, pois, poden resultarnos ou achegarnos un mundo que é cotián, non? Que inda foi cotián para nós. O que fan é poñer en valor ese mundo. Nós, moitas veces, o que temos ao lado non lle damos valor. Entón, que unha ollada como a de Anxo Cabada e poemas, a creación que xurde a terra, procúranos alimentos, procúranos sustento, pero tamén sustento para o espírito a través da inspiración que lle proporciona os artistas, como neste caso o fotógrafo e os poetas que colaboraron no libro. É unha maneira de contribuir a poñer en valor todo ese esforzo que todos os días dedican centos e miles aínda, homes e mulleres no noso país. Simplemente, pois, darles grazas por este traballo que eu entendo que todos compartides comigo, que é ben fermoso. E sin máis, vos deixo.